plástico nas pernas para que non sexan tan flacas. Damos trozos de camisetas E de bolsas de plástico para envolverlo no gato. para que quede máis gordiño. E para que fose ben suave, dimoslle unhas voltas con la. Os bigotes están feitos con trozos de vasoira e os ollos con arxila e ten uns imáns. Para poder cambiar os ollos, pusimoslle unhas zocas moi simpáticas. Como fixemos as telas de araña. Primeiro collimos 3 paus do xardín do colexio, fixándonos que estén todos ben rectos e da mesma altura. Agora, cun fío branco, arrodeamos os paus para suxeitalos en forma de estrela. E así nos quedou. As moscas están feitas de pavas e plástico. Para a mesa decidimos coller unha da biblioteca e lle pusimos ollos e boca. Para facer a boca, collimos un cacho de madeira e unha bisagra. E para aguantala, collimos un cacho de cartón. E para os ollos collimos un círculo de madeira que por un lado están abertos e por outro pechados e los pegamos con glue tack. Ola, agora imos explicar como fixemos que a vasoira fale. Pip. Con este pau empuxábamos dende atrás. Héctor, ayude, agárrate forte a vasoira. Tamén podíamos mover os ollos, como por exemplo pechalos ou simplemente mover as pupilas. Para facer o estómago da gata, cortamos pola metade un balón de baloncesto. Fixemos o esófago e as tripas con globos. O líquido do estómago é xelatina. Para facer o vómito da gata, ponemos un pouco de témpera na xelatina. E así nos quedou. Vamos a explicarvos como fixemos as formigas. Primeiro fixemos esta formiga con bolitas de poliespán, pero quedounos moi grande. Despois fixemos estas formigas feitas con grans de arroz. Ao final o fixemos con unha cadea de bolas metálicas. Cortamos 3 para cada unha. Cortamos 3 para cada parte do corpo: a cabeza, o tórax e o abdomen. E lle puximos as patas. Ollo, son insectos, por lo tanto teñen que ter 6 patas. Para facer un peixe necesitamos un trozo de cartulina cuadrado. Dobramos para o medio. Ahora facemos unos cortes paralelos. Agora ponemos pegamento e pechemos as solapas.
redondeamos a cabeza, cortamos e pegamos. Finalmente pegamos cola, aletas, ollos e boca. Colocamos un fío transparente e movemos a boca. Como fiximos o sofá. Tras ollos